Benvidos un vez máis á Senda Cultural. Os espero que traigades papel e bolígrafo para anotar todos os eventos que hai esta fin de semana nas Rías Baixas. Así que, como sempre, estade ben atentos porque comezamos. Hoxe facemos a Senda Cultural na Libraría Paz de Pontevedra, porque este espazo acollerá mañá un vermú entre libros con Nazaret López. Nazaret López presentará mañá na Libraría Paz de Pontevedra a súa última novela, titulada Formigas nos pés. Esta obra é un retrato do que somos como sociedade a través da mirada dunha mullera que todo se lle desmorona cando chega aos 50. A historia xira arredor dunha ruptura, pero tamén é un libro no que se fala das mulleres e da súa construción como tribu ante adversidades que lles depara a vida. O vermú entre libros con Nazaret López dará comezo ás 12:30. En Vilagarcía podedes visitar esta fin de semana a exposición da Camelia de Rubiáns. A Asociación Os Souto organiza unha nova edición da exposición da Camelia de Rubiáns que se celebra na Casa da Cultura da parroquia. Diferentes cultivadores e veciños exhibirán durante esta fin de semana os mellores exemplares das diferentes especies da flor das Rías Baixas. O evento comezará mañá ás 5 e prolongarase ata o domingo ás 8. En Vilagarcía podes visitar tamén esta fin de semana a mostra Arquifeituras. Nesta exposición, o artista Adolfo Barcia convida ao público a reflexionar sobre os hábitats e os diversos xeitos de habitar un espazo a través da forma arquetipo da casa. Partindo do concepto de arquitectura, a mostra recolle 36 obras. A maioría son esculturas, pero tamén hai pinturas e fotografías. Todas, iso sí, creadas ao longo de diversos anos, pero que manteñen un único fío conductor. A mostra Arquifeituras está disponible ata 11 de marzo na Casa da Cultura de Vilagarcía. Pasamos agora ao Castelo de Soutomaior para coñecer máis profundamente a historia de María Viñals. A mostra Un soño chamado Soutomaior aborda os anos nos que María Viñals e o seu marido Enrique Lluria habitaron o Castelo de Soutomaior. A mostra está dividida en 4 ámbitos sobre a vida cultural, a familiar, o Sanatorio Lluria e as circunstancias da perda do castelo. A exposición está comisariada polo historiador Diego Piai e presenta paneis explicativos para situar as persoas visitantes no contexto da época. A mostra estará disponible no Castelo de Soutomaior ata o 29 de febreiro. Na capital da provincia podes visitar esta fin de semana 2 exposicións. A primeira está disponible no Museo de Pontevedra e unha homenaxe a Leopoldo Nóvoa. Leopoldo Nóvoa, 1919-2019, naceu con motivo do centenario do nacemento do pintor pontevedrés o 19 de decembro de 2019. Esta mostra supón un percorrido pola súa historia vital e artística a través de 50 pezas, dende as súas primeiras obras en Uruguai e Argentina ata a súa estadía en París e Armenteira. A exposición está comisariada por Rosario Sarmiento e estará disponible no 6º edificio do museo ata o 26 de abril. A segunda mostra na capital da provincia podedela encontrar no vestíbulo do Pazo Provincial, porque ali está disponible Tecendo a Natureza, unha exposición de Enrique Taguas que busca despertar o interese das novas xeracións polos traballos artesanais, rescatando así a tradición da cestería de madeira rachada. En total están disponibles 17 pezas orixinais e 10 fotografías antigas. A mostra complementase cun vídeo no que se pode observar o proceso de creación dos diferentes traballos. Tecendo a Natureza podese visitar ata o 29 de febreiro en horario de luns a venres de 8 da mañá a 8 da tarde no Pazo Provincial. Deixamos as exposicións e pasamos agora ao programa municipal de ocio juvenil Noites Abertas. Noites Abertas ofrecerá mañá aos pontevedreses varias actividades e todo a través de 4 escenarios: o Colexio Froebel, a Casa Azul, o Campo de Herba Sintética e o Multiusos. Dende as 8 da tarde no colexio haberá un obradoiro de bombas e mentes de plantas aromáticas, un concurso de West Coast Sing, monólogos, tenis de mesa libre e ata un sorteo.
Na Casa Azul haberá yoga tibetano, baile tradicional galego e incluso un curso para facer frappés de cafés e chocolates. Por último, no multiusos haberá billarda e clases de tiro con arco e no campo de herba sintético, fútbol 7 mixto. Toda a programación a podedes consultar na web noitesabertas.gal. Pasamos agora ao teatro coa programación de domingos principal. A obra desta fin de semana titúlase Alicia y las ciudades perdidas. Alicia está aborrecida, de súpeto escoita os pasos dun coello que se mete no seu tobo. Decide seguilo e cruza a porta cara a un enigmático mundo no que non existe o tempo e nada é o que parece en realidade. Ese é o argumento desta obra. A compañía onírica mecánica chega esta fin de semana a Pontevedra a representación de Alicia e las ciudades invisibles. A cita é o domingo, primeiro ás 12 e despois ás 6:30 no Teatro Principal de Pontevedra. ¡Que le corten la cabeza! Que le corten la cabeza. ¡Que le corten la cabeza! Pasamos a música e o facemos co concerto que terá lugar mañá no Pazo da Cultura de Pontevedra de Remember Queens. Tras estar un mes na Gran Vía de Madrid, Remember Queens chega mañá a Pontevedra. Os artistas deste espectáculo coidan ao máis mínimo detalle a posta en escena, que se converte nun espazo similar ao que utilizaba a banda na xira do 86. No Pazo da Cultura soarán cancións como We Are the Champions ou Bohemian Rhapsody. A cita de mañá ás 9:30 e as entradas podedelas mercar en ataquilla.com. Rematamos a senda cun último concerto. La Dilla Rusa subirase mañá ao escenario da Sala Karma de Pontevedra. Me monto unha fiesta ao show de La Dilla Rusa chegará mañá a Pontevedra e o fará dentro da programación do 14 aniversario da Sala Karma. Un concerto cabaret de espectáculo para non parar de bailar. A cita é ás 9 e as entradas están disponibles en wego.com. 2 metros de espuma, kit, kit, kit. Un culo de goma, kit, kit, kit. 3 bodas de plumas, kit, kit, kit. Tanga y banderra. Y es que Mariví es una enamorada de cualquier mariconada. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero entón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.